Como un corzo de Lugo. Busco un texto, imaxe, vídeo ou son para realizar o meu último exercicio dun mestrado que matriculei en setembro sobre análise política. Finalmente atopo algo que me chama a atención, un anuncio en Tui que vende táboas ecolóxicas para pendurar un cartaz que di coto privado de caza. Á marxe do paradoxo de unir na mesma frase ecolóxico e caza, non é iso o que máis chama a miña atención. En procuras relacionadas, vexo un corzo que se desangra baixo un título que proclama Rececho Corzo sin límite PTS Lugo, 450 euros. Os PTS son plans territoriais sectoriais que procuran a protección do medio, atendendo á súa ordenación. Pico no anuncio e a descripción non mellora o presente. Precioso coto cerca del centro de Lugo, donde al cazar encontrará tanto densidade como calidade. Cerra o Cancelo cotos de caza en Lugo, que tamén se emprega nun segundo anuncio onde oferta a caza en varios cotos privados da provincia ao módico precio de 500 euros día. Non sei que dicir. Vendo aquel pobre animal, sinto un nó no estómago. Volvo ollar a fotografía. O animal coas vísceras por fora. Pero que lle pode levar a unha persoa de ben a abafar sin límite até a morte a un ser inocente? Digo de ben porque non quero pensar mal, pero que difícil mo poñen en realidade. Resulta que o exercicio do mestrado consiste en analizar a partir do soporte documental que se quixer unha ideoloxía política. O termo política é polisémico. Etimolóxicamente a política é aquilo que involucra aos cidadáns nos asuntos públicos, pero tamén é o goberno, unha guía, a dirección ou mando dun colectivo. A definición negativa de política refírese a aquilo que non é privado. Lexicolóxicamente, remite á arte, doutrina ou opinión referente ao goberno dos estados, á actividade dos que rexen ou aspiran a rexer os asuntos públicos. Doulle voltas á idea de política e de ideoloxía cando volvo a mirar o anuncio e emerxe un banner dunha aseguradora que baixo o lema Protege tu hogar anímame a instalar un novidoso sistema antirroubo e ocupación. O que son as cousas? Non fai nin unha hora que lin que no Canadá está para morrer a segunda muller pobre que se acolleu á lei do subsidio asistido logo de pedir sen éxito unha vivenda a un prezo razoável para poder aliviar así a súa condición de enferma crónica. E si, xa a segunda parece que a primeira acabou coa súa vida en febreiro e a segunda tan só lle queda arranxar un último trámite. É agora que no Canadá se comeza a falar da eutanasia dos pobres, de casos que representan a falta de atención do país aos seus cidadáns máis vulneráveis. Finalmente, o banner esfúmase e volvo ver a imaxe do corzo tirado no chan, nun verde chan de Lugo. A redacción, as 5 fotografías que teña preto de 50.000 visitas e 21 favoritos, todo me parece obsceno. Decido que o vou poñer en Twitter e esperar que a miña indignación se reproduza noutras persoas e así xuntos o fagamos viral. Pero cando entro á rede social, sáltame unha nova que copa a miña atención. Resulta que 2 irmás de Cantabria, de 70 e 79 anos de idade, decidiron quitarse a vida no día de hoxe no que ían ser desafiuzadas, porque nin sequera se molestaron en avisalas de que se ia pospor. Na noticia, unha persoa de xersei vermello porta unha pancarta coa frase «Los desahucios matan». No pé de foto, sitúase a rapaza en Santander, nunha concentración silenciosa onde se quere mostrar a indignación polo acontecido. Respiro fondo. Vólveme esa mesma pregunta de antes. Pero que lle pode levar a unha persoa de ben a abafar sin límite até a morte a seres inocentes? Ao cabo, penso, todos somos como ese corzo de Lugo que un día empregaron para ilustrar a imaxe dun coto privado onde o rececho ou acoso con cans de caza se permite por 450 euros. Al fin dun gran tabuleiro de xadrez parte dunha sociedade ergueita sobre os intereses particulares de quen incrementa o seu pago canto máis perde o outro, outorgándolle a quen ostenta o poder real de mover as fichas a posibilidade de prolongar a agonía de quen non ten ou non é.